Xornada histórica pro Museo de Pontevedra que dende hoxe xa amosa máis sobre a vida política e artística dun referente da nosa terra como é Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. O director do Museo de Pontevedra, Carlos Valle, manifestou a súa enorme satisfacción pola apertura das novas salas e pola exposición dos orixinais do álbum Nós. Destacou que nace a partir desta tarde un novo Castelao no Museo de Pontevedra, xa que as pezas que se expoñen amosan o esencial do seu traballo de forma, dixo, insuperable. Creo que é ben sabido que o álbum Nós marca non só un antes e un despois no seu labor como artista, senón tamén desde múltiples puntos de vista na evolución da arte galega do século XX. Iso levounos, como digo, volvo para atrás, por un lado, a reformular en que lugar se ubicaban, que espazo se lle dedicaba, que admitise compensación co resto da obra e o resto da sala e das outras salas, e, por outra parte, que non fose un instrumento que conlevase desaxustes expositivos ou de contemplación. Segundo lembrou o director, a incorporación do álbum Nós ao Museo de Pontevedra produciuse de forma temporal en 2016 tras a investigación para preparar a mostra Meu Pontevedra. Tras o seu achado e unha vez que os propietarios confirmaron a cesión do álbum por 5 anos, foi cando se pensou na reformulación das salas de exposición debido a que a súa presenza obrigaba a buscarlle un sitio específico que non rompese coa secuencia evolutiva de Castelao como artista e coa súa evolución ideolóxica dentro do museo. Prácticamente desde os primeirísimos anos do século ata avanzados os anos 40. Son máis de 4 décadas de traballo de Castelao e cunha particularidade. Aquí está o máis importante da súa produción como artista, como teórico e como político, porque na derradeira parte da segunda sala está sempre en Galiza, que é o resultado de toda unha vida, pero sobre todo o seu testamento vital como galego e como político. En total, o Museo de Pontevedra exporá a partir de hoxe de xeito permanente preto de 200 pezas das que se incorporan como novidade non só as do álbum Nós, senón tamén outras de menor entidade, como por exemplo cartaces chegados en cesión dende Venezuela.